En vista do amplo programa de actividades desenvolvidas o pasado venres para conmemorar o Día contra a Violencia de Xénero, algúns concellos como da Pobra decidiron celebrar os actos centrais este mediodía. A manifestación convocada na Praza Alcalde Segundo Durán contou coa participación de toda a comunidade educativa, así como dos usuarios do Centro de Atención á Discapacidade. O acto arrancou cun minuto de silencio en memoria das vítimas e a lectura dun manifesto sobre a necesidade dunha maior implicación institucional para rachar definitivamente con esta lacra. Esta campaña en negro contra as violencias ten por obxecto promover e facer visible o rexeitamento ante calquera tipo de violencia cara ás mulleres e supón vestir de loito en sinal por todas as mulleres que sofren violencia machista e como resposta a máis dura das consecuencias, a morte. Este pretende ser un acto participativo, de reflexión, de rexeitamento das violencias. Nos mesmos termos expresouse o alcalde na súa intervención, na que apelou aos máis pequenos a promover unha sociedade libre do machismo que reside tras a violencia contra as mulleres. Non pode haber unha morte máis, eso temos que rematalo dunha vez por todas. Algo que non imos a conseguir seguramente será eliminar todos esos machismos que se dan na sociedade, porque xente de moita idade non somos capaces, por moito que intentemos, pequenas reaccións machistas que temos. Vos, sin embargo, sí que sodes a esperanza para correxir esa lacra social dunha vez por todas, porque sodes máis novos e novas e todavía podedes adaptarvos a unha sociedade nova na que a igualdade sexa plena entre home e muller. A continuación, cada un dos centros escolares realizou unha intervención, dende un rap ata a exhibición de cartéis e a lectura de proclamas contra a violencia. O acto rematou coa solta de globos negros, un por cada unha das mulleres asasinadas no que vai de ano.